Hoxe hai no pleno boas noticias, traese froito dun acordo coa Marea Atlántica un modificativo de crédito de 6,5 millóns de euros. No mesmo marco de acordo coa Marea Atlántica, pois se traerá a continuación a modificación do regulamento das escolas infantis municipais para ampliar a gratuidade das 6 a 8 horas na rede municipal de escolas infantis e esta semana pois se aprobou tamén en Xunta de Goberno Local o programa Mover os Baixos. Calquera das tres exemplos é unha mostra de que a cidade xa é beneficiada pois cando se chega a acordos e cando eses acordos se executan, se desbloquean e se cumpren. Evidentemente, o Concello da Coruña apoia e ten que apoiar o proxecto da cidade das TIC, que se iniciou xa no pasado mandato. Froito dese apoio tamén son eses 3 millóns de euros que o Concello destina para obras de reurbanización. Pero ese compromiso ten que ser mutuo o encaixe da cidade das TIC nos barrios adxacentes para que non sexa unha infraestructura desencaixada, digamos, do conxunto da cidade. Outra partida importante é a ampliación de crédito de Musa, que está cargando con proxectos pois moi importantes para a cidade. Tamén agora as bolsas de aluguer, tanto de vivenda como de baixos comerciais, a aposta pola economía social, as obras en colexios, 180.000 euros, ou a partida destinada para o IMCE. Son medidas positivas, pero non nos conformamos. Sabemos que hai acordos e pactos, sobre todo, pendentes de cumprimento. Estamos falando dos 9 millóns destinadas a políticas de dereito á vivenda. Por outra banda, as políticas de enerxía e, sobre todo, pois, os equipamentos pendentes de execución nos barrios. O centro de día e escola infantil no barrio de Xuxán, a biblioteca de Novo Mesoiro, o centro de saúde de Santa Lucía, que está nun bucle, parece sen fin, a apertura das naves do metrosidero ou a recuperación de tramos fluviais nos barrios de Feáns e de Palavea, entre outras medidas. A Marea Atlántica non bloquea, fai unha oposición exixente pero responsable, pero lembramos e lembraremos que os acordos efectivamente están para cumprirse. Nada máis, moitas gracias.